Bueno, buenas tardes outra vez, boas tardes. Despois de ter o escenario cheo de xente e coa cousa tan bonita que acabamos de escoitar, temos aquí un reto, bueno, de igualar polo menos o que disfrutamos. Temos con nos a Borxa González, xa vedes co nome que ten, supoño que non suporá ningún problema para el. Orgullo Galego é unha comunidade de redes en lingua galega que, bueno, nos vai presentar agora un pouco todo o traballo que el fai. Vale. Vos deixo xa con Borxa. Comezamos entón. Bueno, en primeiro lugar, darvos as grazas polo convite para vir a estas xornadas, tamén, bueno, parabenizarvos, non? Porque xa vendo a presentación sabía cousas moi interesantes, moi necesarias, pero despois de escoitar o podcast anterior, o proxecto anterior, quedei alucinado. Supoño que vos tamén, pero quedei alucinado, así que eu non teño reto de igualalo, simplemente vou contar un pouco o que é Orgullo Galego e un pouco, bueno, o traballo que se leva facendo, non? Tamén a parte do podcast, non? Porque, digamos que o podcast no meu caso é unha parte do proxecto, pero non é o proxecto inteiro, non? Entón, vamos comezar un pouco tamén primeiro falando dos obxectivos, non? Porque é importante, non, saber cales son os obxectivos do proxecto para poder contextualizar o que é Orgullo Galego, o traballo que fai e os obxectivos que ten, non? Orgullo Galego naceu no ano 2016 en Facebook. Nese momento naceu, bueno, con uns obxectivos moi claros, que son os que aínda ten a día de hoxe, que é a divulgación da lingua, da cultura, das tradicións, da historia, tamén de temas de actualidade, non? É certo que o que hoxe Orgullo Galego non ten moito que ver, non, co que foi no ano 2016, digamos, non cos obxectivos, sino un pouco o que se facía. Naquel momento, Orgullo Galego, bueno, era parte do, digamos, do noso tempo libre, non? A diferencia de hoxe. Pasamos aí. Aquí tedes unha imaxe que estos son as 3 primeiras publicacións de Orgullo Galego para que vexades que no seu momento era algo, un proxecto moi precario, digamos. Era algo que se facía no tempo libre, xa digo, moi de andar en casa. Fixémolo tamén en lingua galega, iso sí que é importante, simplemente porque o noso idioma, ou seja, non foi de vamos facer isto en galego por tal, non, simplemente porque o galego era o meu idioma, o idioma que usaba no día a día, entón decidín pois facelo pois na miña lingua, non? Estas son as 3 primeiras publicacións de Orgullo Galego, xa digo, un pouco no seu momento publicábamos pois cousas que nos mandaba a xente, non tiñan gran calidade, digamos, era algo que, bueno, que intentábamos, tiñamos como obxectivo tentar chegar a 10.000 seguidores a moi longo prazo, moi longo prazo. Tamén queríamos que servira como ferramenta no seu momento para poder dar a coñecer as actividades das que no meu caso facía parte en distintos movimentos sociais, en distintas plataformas sociais. Entón, bueno, tendo en conta que xa no 2016 no meu caso levaba participando en diversas redes sociais en do ano 2003, 2004, pois algo coñecía, non? Pois creamos este proxecto para divulgar cuestións nas que eu no meu día a día, non, pois estudaba, lía, aprendía, etc., non, temas de cultura, etc. Pasamos isto, bueno, dicir que en xuño de 2016 naceu o proxecto, o obxectivo de 10.000 seguidores era, xa digo, moi longo prazo, pero no primeiro mes xa se acadaron, en 7 meses xa se tiñan en torno a 70.000, non, algo menos, 60.000, entón, bueno, eu vía, non, que aí había interese no proxecto, pero foi no ano 2017 cando hubo un punto de inflexión importante, non, o primeiro. Lembrades os lumes que hubo no país, foi en setembro de 2017, agosto tamén. Nese momento eu tamén na miña zona afectaron, estive participando na extinción e vía que non había, pois, digamos, cobertura suficiente, non? E como a mí moita xente nas aldeas que se vía desamparada, entón empezaron a mandarnos tanto axentes forestais como veciños, non? Empezaron a mandarnos toda a información, comezamos a divulgar en Orgullo Galego, eso fíxose moi viral, nun
por desgraza, non? Nunha semana e pico de lumes o proxecto foise multiplicando, incluso en algúns momentos tiña un impacto maior que calquera medio galego e de ámbito estatal no Facebook, non? Entón aí sabías que había un interese e que podías ter unha plataforma entre mans que podía ter un uso para cuestións tamén de medio ambiente, actualidade, etc. Non? Entón, aí xa dixemos, bueno, temos algo entre mans importante que hai que ir fortalecendo pouco a pouco. Aí decidimos ir camiñando, non, cara unha comunidade en redes. En 2018 entrouse no Instagram, 2020 entrouse no Twitter, e aquí falo dun grande salto adiante. Por que? Porque no ano 2020, na pandemia, sí que, bueno, o compañero Anxo e eu falamos e dixemos, bueno, temos un proxecto grande entre mans, isto hai que darlle forma, hai que empezar a xerar contido propio, a facer cousas un pouco máis de calidade, a empezar a interactuar máis coa xente, bueno, digamos a darlle unha forma máis seria que a comunidade, non? Entón, no 2020 comezamos tamén, no meu caso, que xusto coincidiu que parte da pandemia quedaba no paro, entón decidimos tentar transformalo nunha comunidade, pero tamén profesionalizar o que é o proxecto. Entón, aí marcámonos un obxectivo dun ano para intentar profesionalizalo. E paralelamente a isto, na pandemia, moitísima xente comezou a streamear en galego no Twitch, non? Houve aí o Twitch en galego que tivo un boom moi grande, e nós tamén como Orgullo Galego comezamos a realizar conversas principalmente orientadas ao Twitch, ata 2021, aproximadamente marzo, abril de 2021. Este sí que xa foi o gran punto de inflexión definitivo. No 2021, no meu caso, en marzo, abril, comecei, Orgullo Galego deuse de alta como unha empresa, digamos. Eu, no meu caso, dinme de alta como autónomo, viña de estar no paro, pero traballando ese ano en intentar asentar as bases do proxecto, e foi tamén en 2021 cando comezamos con esas conversas de Twitch a leválas cara ao iVoox, neste caso. Nese momento simplemente era o iVoox un repositorio das conversas que facíamos en Twitch, en YouTube, non? E comezamos aí un pouco pois xa a chegar a distintos ámbitos, non? Por unha parte no iVoox, posteriormente no Spotify, tamén a nivel de proxecto creamos a página web orgullogalego.gal, creouse xa un apartado de colaboracións, comezouse tamén a facer artigos casi semanais, comezouse a fortalecer tamén as redes sociais, non? O Instagram, o Facebook, comezamos tamén pois no Telegram, fomos chegando, digamos, a distintas redes sociais, aí comezouse a xerar moito contido propio, comezaron a facerse charlas tamén en centros de ensino, proxectos de divulgación, un deles foi, este ano estou con outro, pero daqueles fora un sobre o Reino de Galicia, con distintas figuras e persoeiros, non? Anselmo López Carreira, Eva Moreda, Manuel Gago tamén, moitísima xente que empezamos a facer ese tipo de contido para o proxecto do Reino de Galicia que iba da man da Deputación da Coruña, e xa, aquí non se ve moi ben, esas conversas xa comezaron a ser máis periódicas, comezamos a subilas a iVoox e Spotify. Tedes aí á esquerda esta do Reino Medieval de Galiza con Anselmo López Carreiro, porque a día de hoxe é a conversa con máis reproduccións, con máis escoitas de Orgullo Galego en formato podcast. Aquí á dereita outra sobre os lumes en Ourense, máis recente, pasamos. Que xa é un pouco descuadrado. Tamén, aparte, quero dicir que o podcast que eu facía era un micro despois, o principio era directamente co son do ordenador, a cámara do ordenador, e empezábamos a gravar así. Logo, pouco a pouco, fun comprando un micro, uns auriculares, unha cámara mínimamente decente, e esa grabación máis precaria que iba facendo na casa, aínda que ibas mellorando un pouco o contido, pero seguía sendo precaria, non? Foise combinando xa con podcast en plató, como este, que é unha serie de capítulos que chamanse En Ourense non hai país. Pasamos, tamén ese contido foise cada vez, digamos, fortalecendo máis.
aquí pois con Carlos Callón sobre a historia da represión contra a lingua galega, no lado dereito Habitar o Baleiro, estes proxectos de abandono do rural e que son proxectos para darlle visibilidade, á esquerda tamén sobre os ritos e tradicións do Entroido, con figuras que tedes aí como Carlos Núñez, antropólogos, musicólogos, ou seja, foise fortalecendo cada vez máis o contido, foise facendo contido de calidade, aínda que digamos os medios aínda non son os que se están, os que eu quero, non, os que eu agardo. Pasamos tamén, aquí serie máis de conversas, seguimos pasando, e como dicía antes, tamén nas charlas que se están impartindo dentro do ano 2021 en centros de ensino sobre a presenza do galego das redes sociais, pois unha das ideas tamén é mostrarles como contido en galego tanto no formato podcast como nas redes sociais pode servir para diferenciarte, como nun mundo cada vez máis igual, onde facemos o mismo, consumimos o mismo, o galego pode ter un papel diferenciador, pode incluso axudarte a chegar a máis xente precisamente porque estás facendo algo distinto. Aparte tiven sorte en algunhas charlas pois que posteriormente a eles a rapazada montou os seus propios podcast no centros de ensino, podcast en galego, non? Vamos a poñer un vídeo que me iba a deixalo para o final, pero vamos poñer agora que é un pouco sobre a evolución que estou intentando elevar no podcast Orgullo Galego, aí ese mismo. Este é o que falaba sobre unha serie de conversas de distintos temas. Sí. E agora, antes había varias comparsas, agora só hai unha, só somos uns cuantos os que a facemos, pero bueno, recuperouse, falouse coa xente maior, houve unha xente que foi recuperando polos povos todo o que facían e se fai en disputas e se fai o que decías ti, a disputa entre pueblos. Vale, poñemos outro agora xa, e así xa non andamos saindo. Este, sobre Entroido, o Entroido en Ourense. Moito que ver co que comentábamos ao principio, de que estas crenzas estén tan vencelladas coa natureza. Porque eu vexo que probablemente, salvo o proceso de sincretismo do que falamos, que cristianizou todo isto, vexo que probablemente foran máis semellantes as crenzas, as tradicións e os ritos entre un galego do século VI e un de hai 100 anos que un de hai 100 anos e nós. Nos últimos 100 anos que se produce o proceso de industrialización, urbanización, abandono do rural e de desconexión coa natureza, perdeuse dun xeito brutal, porque como estaban vencellados con eses ciclos naturais, o desconectarnos deles perdeuse, pero se te fixas a forma de vida dende o século VI ata hai 100 anos, pois non é tan diferente, non hai un cambio tan brutal. Entón penso que probablemente foran máis semellantes entre eles que nos últimos 100 anos. Pero xa che digo, hai que sumarlle que sí que houve un sincretismo, o sea, hai ese pouso, pero bueno, co paso do tempo, pois cousas que antes se asimilaban, eu que sei, a unha deidade indígena asociada con algo, pois pasou a un santo, eso sí. Pero na esencia, penso que hai máis similitudes entre eles que entre nós e o mundo rural de hai 100 anos. Vale, este é un podcast que acabamos de subir esta semana, tamén a YouTube, pero tamén a iVoox e Spotify. Vedes que un pouco que se vai buscando, poder mellorar pois todo o que había que mellorar, que era todo, o son, a imaxe, o contido, vais un pouco nesa liña, non? Pasamos xa de diapositiva. Tamén un pouco por resumir, eu collín aos datos e iVoox, a día de hoxe o iVoox e Orgullo Galego pois chega a máis de 63 países, digamos que os países principais, ademais España, tes aí Portugal, Bélxica, Reino Unido, Estados Unidos, Argentina e Brasil. Pasamos. Aparte isto é algo que mirei para esta presentación. Na actualidade leva dende 2021 finais algo máis de 35.000 reproduccións, que non está mal, non é algo que, quero dicir, hai podcast infinitamente mellores con máis reproduccións, pero penso que algo que comezou dun xeito moi precario, penso que vai avanzando, non? E ademais é interesante o tema do podcast, porque eso contido que queda aí, eu teño conversas aí 2 anos que agora seguen a ter reproduccións todos os días, é algo que queda aí que non, quero dicir, que
ou polo menos no meu punto de vista, non está tan sometido aos algoritmos, ás redes sociais, polo tanto, quen coñeza o teu proxecto pode entrar, pode buscar os capítulos, pode escoitalos cando queira, non? E toda esta evolución que foi levando o podcast vai paralela, non, á evolución de Orgullo Galego. Pasamos, estos son, bueno, da baixo as redes sociais todas que hai ata hoxe, pasamos tamén. E, bueno, estou me deixando moitas cousas, pero se alguén quere preguntar que levanta a man, pero por concluir antes, digamos que a evolución que está levando o proxecto do Orgullo Galego de cada vez, pois, xa non tan centrado no número de seguidores, sino centrado en que o contido poida ser cada vez de maior calidade, que se podan facer cousas mellores, vais aprendendo sobre a marcha, non? E precisamente no tocante ao podcast, no 2016, o proxecto fai 10 anos, en xuño, que é algo que, bueno, inasumible no seu momento, non pensábamos que iba a chegar a 10 anos, non? Pero pouco a pouco, como digo, fomos aprendendo, mellorando as cousas, podendo facer, moitas veces sempre digo, non, facer as cousas pa diante, aprender dos erros e que o non saber non che quite de facelo, porque eu penso que é unha da filosofía do Orgullo Galego, non? E neste 2016, con este 10º aniversario, varios obxectivos, en tocante ao podcast, máis ou menos xa está decidido, non? Que esas conversas que en directo que se facían no Twitch, deixar de facelas porque non era viable, non? Entón, incluso comezar a crear contido xa específico só para o podcast, poder combinalo con YouTube, poder buscar recursos para poder, como digo, facelo de mellor calidade, e iso todo vai paralela a novos obxectivos que se van establecendo en Orgullo Galego. Isto era un pouco así o percorrido, non? Ao longo destes 10 anos, podemos pasar. Como dicía, Orgullo Galego non é un podcast só, entón, para entender o que se vai facendo neste apartado é importante, non? Entender o que é o proxecto en sí. Xa digo, é algo que eu sempre digo nas charlas, non? Que a xente que se lance pa diante, que non teña medo por que as cousas non saian ben ou non sexan da mellor calidade posible. O importante é lanzarse. O galego tamén, algo que eu podo dicir despois de 10 anos, non limita, ao contrario, xa sexa no iVoox, no Instagram, no Facebook, no TikTok, ao contrario, nun mundo no que cada vez máis globalizado, no que podemos ver 50.000 canles no mesmo idioma que fan o mismo, pois precisamente facelo noutro idioma, eu teño comprobado como serve para diferenciarte, e non só para chegar a máis xente aquí, sino a xente de países se fala portuguesa, pero tamén de outros sitios de España. Quero dicir, a día de hoxe temos 50.000 ferramentas para poder comprender no que está escrito unha publicación no Instagram ou un vídeo no TikTok, e nada máis. Esta era un pouco a presentación. Creo que non toquei casi nada do tema do podcast, pero, bueno, non podo falar moito máis que o que comentei, porque é iso, e nada, graciñas novamente polo convite, e se hai algunha pregunta, adiante. Eu, sobre todo, neso centro-me en que moitas veces moita xente dice que eu quero falar deste tema que me interesa moito, pero non sei comunicar ben, non sei montar ben os vídeos, non sei interactuar. Quero dicir, todo eso vas aprendendo, vas mellorando co tempo, non? Entón, eu creo que a ferramenta principal é a constancia. Se hai constancia e ilusión e ganas cun proxecto, o resto ben. Cousas que non repetiría, quizáis, pois, a ver, ao comezo, por exemplo, todo o que nos mandaba a xente por privado, eu publicaba pa diante, todo, non filtraba nada. Entón, eso non o repetiría porque moitas veces fíaste da xente que che está falando, pero moitas veces pásache cousas que non son deles. Entón, moitas veces, pois, méteste en ámbito, o sea, en contidos
que é de outra xente que fixo con moito esforzo e que moitas veces pois por ignorancia ou por descoñecemento non o visibilizas, cousas que non faría tamén. Bueno, eso, por exemplo, é algo que non faría. Ao principio estaba sempre, hai que levar o proxecto a todas as redes, e non, quero dicir, non por estar en máis redes vas chegar a máis xente, logo cada rede necesita tamén unha dedicación específica, pois igual o que funciona no Facebook non funciona no Instagram ou non funciona no TikTok, e un dos erros era pois facer un único contido e replicalo en todas as redes, non? Eso é algo que non faría. Tamén moitas veces a obsesión polas cifras, que ao principio, claro, vías que o proxecto iba medrando moito, non? E dicías, pois o gallá a máis, pero realmente ter máis cifras non significa que sexa mellor nin nada diso, non? Entón, quero dicir, moitas veces é mellor ter menos, pero chegar a un nicho específico, non? Que ter moita xente, que logo a mitad desa xente non lle interesa o que faz. Seguiuche igual un día porque lle interesou unha publicación, pero o resto non lle interesa, non? Entón, eu creo que eso, e é algo que machaco moito tamén cando facemos os obradoiros e tal, de máis non significa mellor, nin significa triunfar, nin significa nada diso, non? Entón, un pouco tamén como repartimos para as redes, a ver, moitas veces pola falta de tempo, pois sigo facendo o mesmo que fago por Instagram, por vai por outra rede social, pero agora sí que estou xa na fase de intentar certas redes que non dou chegado, pois apagalas, non centrarte tanto tamén nos datos é algo importante, sobre todo non someterte aos algoritmos. Eu moitas veces fago vídeos 2 minutos, 3, 4 minutos e sabes que os algoritmos van a penalizarte, eso é así, porque agora o que se fomenta é o contido rápido e instantáneo. Sin embargo, a min eso dame igual, porque penso que temos que non estar tan sometidos, non, o que son os algoritmos das redes sociais, porque senón eso pode xerar moita frustración. E entón un pouco eso é en resumo, non? Eu que lle digo sempre a xente que faga o que lle gusta, dá igual que teñas máis medios ou menos medios, o que lle gusta, non? Porque ainda hai pouco preguntámame, bueno, eu quería facer algo e tal, que contido pensas que pode ser exitoso? Eu decía, tens que falar de algo que che gusta a ti, non buscar o contido. Por qué? Porque logo hai moita xente que fai algo e pensa que nun mes vai funcionar ben, e cando non funciona, frustranse e abandonan, non? Entón, iso sí que, para min, é algo fundamental, facer o que che gusta, sin importar como vaya logo, non? Porque, digamos, sería o primeiro punto, non? Para que ese contido teña percorrido. Non sei se hai algunha pregunta máis, senón un pouco destacar de toda esta presentación de Borja un pouco a humildade, non? Desde que partido, como gracias á constancia, ao esforzo e a ter, pois uns ideais que hai que seguir e uns obxectivos, pois aí está, con esas cifras, enda el seu punto humilde non máis quere destacar, pois un gran traballo e que ten que ter un gran orgullo galego, e o seu tamadorí. Vale. Bueno, se non hai máis preguntas, rematamos esta ponencia. Paso a súa